Bo día a todos e a todas. Neste vídeo imos explicar algúns conceptos básicos de primeiros auxilios no que respecta á mobilización e inmovilización de vítimas. Os contidos que imos abarcar neste vídeo son, primeiramente, a avaliación da necesidade de mobilización. Despois pasaremos a un bloque que é técnicas de rescate e traslado manual. Aí veremos, por exemplo, técnicas de traslado manual por un só socorrista, técnicas de traslado manual por dous ou máis socorristas e transferencias á ambulancia. No terceiro bloque do vídeo veremos as posicións de seguridade de espera e, para finalizar, as técnicas de inmovilización. Neste primeiro bloque falaremos da avaliación das necesidades de movilización. Este é un aspecto moi importante porque antes de ver como se moviliza ou se traslada a unha víctima dun accidente hai que ter moi clara a necesidade de facer isto. Nunha situación de primeiros auxilios, como norma xeral, hai que agardar a chegada dos servizos de emerxencia sanitaria e, regla de ouro, non se debe mobilizar as víctimas. É certo que hai algunhas excepcións a esta norma xeral. As excepcións poderían simplificarse da seguinte maneira. Unha primeira posibilidade sería se hai que sacar a víctima dunha zona de perigo manifesto, como podría ser un incendio, un afundimento, unha zona de paso de vehículos que non se pode sinalizar ou é imposible realizar un control de circulación para que pudera haber un segundo accidente. É dicir, o que simplificaría este primeiro suposto sería aquelas situacións nas que a vida da persoa corre un grave perigo en caso de non ser mobilizada. Neses casos non sería necesario esperar a chegada dos servizos de emerxencia sanitaria e as persoas que acuden a realizar tarefas de axuda ou tarefas de primeiros auxilios poderían facelo. A segunda posibilidade sería cando hai que colocar a víctima nunha posición de seguridade de espera, que é un punto que veremos máis adiante neste vídeo. Outra posibilidade sería en caso de que haxa que inmobilizar unha parte do corpo. Veremos tamén, ao finalizar este vídeo, situacións nas que hai, por exemplo, unha fractura e hai que inmobilizar ese segmento corporal para poder trasladar a vítima até un hospital ou un lugar onde poida realizarse unha atención sanitaria máis específica. E despois, a veces é necesario realizar algún tipo de movimento á vítima para poder dar asistencia a primeiros auxilios. Un caso moi paradigmático sería a realización dunha RCP, dunha reanimación cardiopulmonar. É necesario colocar a vítima en decúbito supino sobre unha superficie dura. É dicir, nese caso, se a vítima estivese nunha cama, habería que baixala ao chan, a unha superficie dura e poñela boca arriba para poder efectuar as manobras de reanimación cardiopulmonar. Respecto a este primeiro suposto, que cando hai que retirar ou mover, trasladar a víctima dunha zona de perigo manifesto, é moi importante aplicar, como xa se comentou noutras ocasións, o protocolo PAS, protexer, avisar, socorrer. Ese P do protocolo PAS, a primeira fase que sería protexer tanto a víctima como a terceiras persoas e tamén, por suposto, as persoas que van a efectuar a axuda, que van a efectuar os coidados, os primeiros auxilios, hai que telo sempre en conta. É dicir, se a persoa que ten que realizar a axuda corre un perigo moi importante, un perigo manifesto, nese caso non se debe realizar esa axuda porque non se pode poñer en risco a vida a outra persoa para salvar a outra. Ese é un traballo que terán que valorar ou terán que efectuar en todo caso os servizos de emerxencia sanitaria. Hai que ter en conta neste aspecto da avaliación da necesidade das mobilizacións que unha mobilización mal realizada pode agravar de maneira irremediable as lesións da vítima. Isto é algo que hai que ter moi en conta antes de efectuar calquer tipo de mobilización ou transferencia ou traslado dunha víctima dunha situación de accidente. Aquí estáse facendo, comentarémolo máis adiante, pero estáse facendo referencia sobre todo, especificamente, ás lesións de columna vertebral que poderan ter unha lesión medular como resultado. Antes de mover unha víctima hai que pensar moi ben cales van ser os beneficios e os prexuicios que se poden ocasionar. É dicir,
que conseguimos no momento esta víctima, si realmente merece a pena facer un análise costo-beneficio que podo conseguir e cale o risco e os prexuicios que se poden producir, que se poden ocasionar. Se se sospeita de existencia de lesión cervical, non se debe mover a víctima. Esta é unha norma tamén moi importante que convén recordar. Os casos nos que se pode sospeitar de lesión cervical no caso dunha víctima traumatizada, que sufriu un traumatismo, un golpe, ou un politraumatismo, que pode ser un accidente que conleve lesións de diferentes partes do corpo a nivel traumático. Nesos casos, se a víctima está inconsciente, vamos a, por sistema, sospeitar que pode existir unha lesión cervical. Unha persoa traumatizada ou politraumatizada, en caso de estar inconsciente, sospeitamos por sistema que existe unha lesión cervical. E con víctimas que están conscientes, que poden comunicar, podemos falar con elas, sempre que nos digan, por suposto falo sempre de víctimas que sufriron traumatismo, se esa víctima que sufriu un traumatismo está consciente e nos di que ten dor no pescozo, vamos a entender ou vamos a sospeitar que existe unha lesión cervical. Nese tipo de casos hai que tomar unha serie de precaucións que comentaremos seguidamente, pero que sobre todo hai que evitar que se mova esa columna. Habrá que movilizar esas persoas en bloque, cuidando especificamente ou moi especialmente que non se realicen movimentos coa súa columna cervical. A evacuación a un centro sanitario non debe realizarse tan rápido como sexa posible, senón nas mellores condicións posibles. É mellor demorar ese traslado e facelo máis tarde ou que leve máis tempo, se o que conseguimos é que a persoa realice esa transferencia, ese traslado, nas mellores condicións posibles. Unha persoa accidentada grave por sistema ou como norma xeral non debe ser sentada nin trasladada no asento dun turismo, dun vehículo particular. Para trasladar as vítimas a un centro sanitario, como norma xeral, como comentaba anteriormente, este tipo de traslado terá que ser realizado en vehículos sanitarios específicos dos servizos de emerxencia sanitaria. En algúns casos, poderá ser aceptable a utilización de vehículos non sanitarios, como comentábamos antes de un vehículo particular. Por exemplo, en casos de lesión que non revistan gravidade, falamos unha persoa ten unha fractura de radio, por exemplo, unha fractura do antebrazo, pois en principio non habería problema en que esta persoa entrara nun vehículo particular e que, sendo conducido por unha persoa acompañante, puidera achegarse a un centro sanitario para realizar unha atención. En algúns casos de patoloxía orgánica de urxencia, por exemplo, unha persoa que teña unha sintomatoloxía, por exemplo, de unha dificultade respiratoria leve moderada, ou que teña unha dor torácica que poidera ser compatible con algún tipo de coronariopatía isquémica, de cardiopatía isquémica, ou algún tipo de unha persoa que puidera sospeitarse que puidera estar sufrindo un ACV, por exemplo, nesos casos, en moitos casos, pode ser máis interesante trasladar a persoa directamente nun vehículo particular, porque se pode gañar tempo en alcanzar, en chegar ao centro sanitario. Nos casos nos que a víctima teña un estado peor ou que teña que as súas condicións sexan peores, esta patoloxía orgánica de urxencia é máis grave, máis intensa ou que o estado da víctima está en peores condicións, nesos casos non se realizaría este tipo de traslado, senón que buscaríamos que viñera a buscala os servicios de emerxencia sanitaria. O traslado pode resultar prexudicial para a víctima, cando non se fai de unha maneira adecuada, porque pode haber aceleracións, desaceleracións, vibracións, saltos, cando o vehículo colle un bache, este tipo de golpes ou de saltos coa amortiguación poden resultar prexudiciais para esta persoa. Xa no segundo bloque de técnicas de rescate e traslado manual, comentar a nivel xenérico que as técnicas de rescate e traslado son procedementos que se levan a cabo para afastar unha persoa dunha zona de perigo e levar a unha zona segura, nun contexto de accidente, por exemplo.
En cada situación nas que nos atopemos, hai que escoller a técnica máis axeitada. E isto vai depender dunha serie de factores. Os principais son estes 4 que podemos ver aquí. O contorno no que se atopa a víctima, o tempo do que se dispón, non é o mesmo realizar unha movilización, un traslado urxente porque hai que sacar a persoa inmediatamente, ou que isto se poida demorar e agardar por ter, por exemplo, máis axuda que permitise facer a movilización de unha maneira máis correcta. Hai que ter en conta o estado e capacidade de colaboración da vítima, non é o mesmo evacuar unha vítima que pode camiñar que unha vítima que está inconsciente, ou, por último, outro factor a ter en conta é o número de persoas que poden axudar. Non é o mesmo un só socorrista que 4 socorristas. Evidentemente, as técnicas a realizar e a maneira de facelas van a ser diferentes. Neste apartado vamos a dividir en 4 bloques. Vamos ver os traslados manuais por un só socorrista, cando só se conta con unha persoa de axuda, cando se conta con 2 persoas de axuda, é dicir, traslado manual realizado por 2 socorristas, o traslado manual realizado por máis de 2 socorristas e, por último, como se realizaría a transferencia desta víctima a unha ambulancia, a un vehículo específico dos servizos de emerxencia sanitaria. A primeira técnica que imos ver dentro do bloque de traslados manuais por un só socorrista é a manobra de Rutec, non confundir coa manobra de Rautek que veremos posteriormente. Neste caso, utilízase cando a vítima pode camiñar e, aínda que se coxeando ou dunha maneira máis ou menos efectiva, outra persoa que actúa como socorrista realiza unha axuda. Neste caso, collemos o brazo da vítima e pasámolo ao redor do noso pescozo, como se pode ver nesta imaxe, e coa outra man, coa man do lado da vítima, pois facemos un control a nivel do seu tronco. Desta maneira podemos ir camiñando, acompañando esta persoa, cargando o peso dela para que non teña que cargar, por exemplo, o seu peso nunha perna fracturada. Outras posibilidades cando a víctima está consciente pero non pode camiñar son estas 3 que vemos aquí. A carga a cabalo, que sería coller a persoa como vemos na imaxe da esquerda, a carga en brazos, que utilizaríase cando a vítima ten moi pouco peso en relación ao peso da persoa socorrista, ou cando é, por exemplo, unha persoa socorrista que está adestrada e que ten práctica realizando ese tipo de manobras. E por último, a carga sobre ombros, que tamén en algún manual ou en algunha guía se pode coñecer, se pode atopar como carga de bombeiro, que require bastante máis pericia, bastante máis destreza por parte do socorrista e tamén require bastante forza. É unha técnica que pode resultar interesante cando a vítima é de pouco peso ou de pouco tamaño en relación ao tamaño que ten a persoa socorrista. Outra técnica que se pode utilizar, neste caso, cando a vítima está inconsciente, é a manobra ou suxección de Rautek. Veremos que son ambas técnicas, son similares, son como variantes dunha mesma forma de mobilizar a víctima. A suxección de Rautek é interesante porque permite realizar unha toma no tronco e no antebrazo da persoa e desta maneira poder arrastrala mentre se vai camiñando cara atrás, como se pode ver nesta imaxe. A técnica non é demasiado difícil de executar, a toma é sinxela e permite desplazar a víctima durante distancias bastante grandes. Neste caso tamén require certo nivel de técnica, destreza e forza, pero tampouco é unha técnica especialmente difícil de facer, así que é moi interesante coñecela e incluso practicala. Dentro desta manobra de Rautek ou variante de suxección de Rautek estaría esta manobra que se utiliza para sacar unha persoa de dentro dun vehículo. Como podemos ver aquí, é unha técnica bastante complexa, implica acceder a persoa que está dentro dun vehículo lateralmente desde a porta que lle corresponda. Neste caso está accedendo á porta dereita, sería un vehículo, por exemplo, de Gran Bretaña, onde o conductor está á dereita, e a toma realizaríase desta maneira, con un brazo que pasa por debaixo da axila da víctima, realízase unha toma
na barbilla da persoa, a cabeza da víctima colócase ou apóyase tamén no ombro da persoa socorrista e o brazo contrario realiza unha toma ao redor do tronco por debaixo agarrándose ao antebrazo, como se facía na sucesión de Rautek que vimos anteriormente. Unha vez que se mantén esta posición, se trata de buscar unha fixación o mellor posible da súa columna cervical e por extensión do resto da columna, tráese cara fora, traccionándose, pode sacarse a persoa do vehículo. É unha técnica bastante difícil de facer e só se utilizaría naqueles casos nos que fose imprescindible sacar a persoa do vehículo de forma urxente. Falamos, por exemplo, dun vehículo que pode estar ardendo, un vehículo que pode estar mal posicionado, que pode, por exemplo, ser producirse outro accidente, ou que pode haber algún tipo de problema por inhalación de gases ou algún tipo de situación que pon en risco manifesto inminente a vida da persoa, a vida da víctima. É verdade que, aínda que esta técnica se realice ben, insisto, é unha técnica bastante difícil de facer e require bastante práctica e destreza, aínda que a técnica se realice ben, a evidencia científica dos últimos anos acumulada cando se estudou técnicas como esta, ven a decir que é moi difícil, senón prácticamente imposible, realizar unha fixación, unha inmovilización de columna cervical e por extensión do resto da columna efectiva. Estamos falando de que esta técnica hai que ter en conta que aínda ben feita, aínda ben realizada, a inmovilización do pescozo, da columna cervical e do resto da columna é relativa, non se realiza unha inmovilización de carácter eficaz. Aquí veríamos en esta imaxe a definición un pouco mala pola ampliación, pero veríamos como se realizaría a movilización para sacar a unha persoa dun vehículo en situación de ter varias persoas que poderan axudar, en este caso persoas especializadas de servizos de emergencia sanitaria. Utilizaríase unha persoa por detrás para facer unha inmovilización da columna cervical, mentres outras dúas lateralmente van a colocar un colarín con un dispositivo de inmovilización da columna cervical. E ademais tamén se pode utilizar, é moi interesante utilizar este tipo de unha medida que vemos posteriormente, que sería un chaleco de inmovilización de columna, un chaleco espiñal ou unha férula de Kendrick que veremos máis adiante. Cando a vítima está inconsciente, outra técnica que se pode realizar por parte dun socorrista sería a técnica que vemos na imaxe da dereita, que sería realizar unha toma polas axilas a zona posterior escapular da vítima e desde aí ir arrastrando, aínda que é bastante complicado realizar esta técnica. Tamén se pode realizar a primeira en caso de vítimas moi voluminosas ou que poden ter moito peso e que non sería posible arrastralas de outra maneira, pois podemos facer atando as mans da vítima unha a outra, por exemplo con un pano ou con algún tipo de corda, colocar a cabeza da persoa socorrista entre elas e poder ir gabeando a 4 patas, ir arrastrando a persoa e afastala dunha zona de perigo. En caso de que contemos con 2 socorristas, podemos utilizar outro tipo de técnicas, como por exemplo, cando a vítima está consciente e é capaz de agarrarse ao pescozo, é dicir, está consciente, pode utilizar os brazos, e ten forza para poder agarrarse e manterse. Podemos utilizar esta técnica que en algún sitio se denomina cadeira de raíña ou silla de la reina, ou incluso a veces se denomina tamén técnica encadrado. A verdade é que esta técnica resulta interesante, hai moitas variables de como se pode facer ou moitas diferentes, como se pode ver nas imaxes, hai diferentes formas de colocar os brazos a facer os agarres para poder dar un apoio e que a persoa, a vítima, se poida sentar. En todo caso, todas teñen como elemento en común que a vítima está sentada, que pode agarrarse aos ombros das persoas socorristas e que tamén ten un control de tronco ou que ten un apoio posterior no tronco para non irse para atrás.
Aquí sería outra técnica similar, un pouco variante da anterior, en cadeira en onda, é similar á anterior, o que pasa que cambia un pouco as tomas, pero basicamente do mesmo principio funciona o mesmo. Neste caso, o darlle un respaldo, a facer un apoio posterior na zona do tronco, se pode utilizar con víctimas que teñan certo control de tronco, que se aguanten sentadas, pero que non ao mellor están incapacitadas para poder agarrarse aos ombros dos socorristas. Outra técnica que se pode facer cando a víctima está inconsciente ou con un nivel de consciencia moi baixo, ou, estando consciente, non é capaz de manter o tronco, non ten control de tronco suficiente para aguantarse sentada a víctima. O que podemos facer este tipo de toma que se chama toma en axilas e onllos. Unha das persoas socorristas vai pola parte do tronco, realiza unha toma, como se pode ver na imaxe, moi similar á suxección de Rautek, prácticamente a mesma técnica, e outra persoa socorrista, colocaríase pola parte dos membros inferiores da víctima, realizando unha toma en axilas. Por debaixo das axilas, abraza as pernas da víctima e pode subir e mantela en suspensión. Aquí vemos a mesma técnica que se pode realizar colocando unha das persoas socorristas que a que está na parte dos membros inferiores pode estar mirando directamente cara á vítima, pode darse a volta a 180 grados e apuntar na outra dirección. É un pouco o gusto da persoa, tamén dependendo un pouco do tamaño e do voluminoso que sexan as pernas da vítima. Hai que ter en conta que en esta imaxe hai un pequeno erro ou unha pequena incorrección, que é a toma que fai o socorrista que está do lado do tronco. Se vos fixades ben na imaxe, podedes ver que os brazos da víctima están cruzados correctamente, a toma que fai o socorrista é nos antebrazos, pero o erro é que os brazos do socorrista non pasan pola parte interna, deberían pasar por debaixo das axilas da víctima, deberían entrar por dentro dos brazos da víctima. Aquí veríamos como se realizaría esta carga en axilas e onllos, ben coa persoa que está da parte das pernas da vítima apuntando cara adiante ou apuntando posteriormente cara á propia vítima. Outra vez se volve a ver este mesmo erro na suxección de Rautek que realiza o socorrista que está na parte do tronco da vítima. Cando hai dous socorristas tamén se pode utilizar, se é posible e se no lugar dos feitos ou do accidente existe esta posibilidade, utilizar unha cadeira para sentar a víctima da mellor maneira posible e que facendo unha toma directamente nas patas e no respaldo da cadeira se poida mobilizar a esta persoa e trasladala. Ben, cando contamos de máis de dous socorristas, por exemplo, no caso de ter 3, 4, 5 persoas, pódense facer tomas como, por exemplo, a que aparece nesta imaxe, que sería un traslado en padiola, un traslado en camilla, ¿no? Para vítimas inconscientes que teñan que ser movidas en bloque. Cando se realizaría este tipo de toma, este tipo de mobilidade, este tipo de transferencia? Cando temos unha persoa que sospeitamos que ten algún tipo de lesión de columna. Neste caso, a víctima ten colocado un colariño, un collarín, de tal maneira que as tres persoas, os tres socorristas que están facendo o levante e a suxección para facer o traslado, están mantendo en todo momento a posición da víctima en bloque, para que non se produzan movimentos coa columna que puderan producir algún tipo de problema. No que toca a transferencias en ambulancia, imos comentar agora unha serie de implementos ou de material de utilización típica nos servizos de emergencia sanitaria, nos servizos de atención de urxencias, que, por exemplo, poden servir tanto para mobilizar, trasladar as vítimas, como para tamén facer a transferencia ás ambulancias, aos vehículos de traslado de feridos. Neste caso, o primeiro material que imos ver é a táboa espinal. É unha táboa rectangular
de plástico ríxido con unha cantidad importante de buratos na súa periferia que serven como de asideiros para agarrar, e unha serie de cinchas que permiten manter a vítima no sitio inmóvil. Aquí vemos un exemplo, unha imaxe dunha táboa espiñal na que vense claramente todos os buratos que sirven para facer o agarre. Poden moitas persoas estar levantando esta táboa e ter zonas onde agarrar. E na parte superior, que correspondería á cabeza da vítima, aparece un dispositivo que a función que ten é manter a cabeza e a cervical da vítima estables, sin mobilidade. O nome habitual deste tipo o nome que máis se utiliza, o que máis coloquial se utiliza moito no sector das emerxencias, é chamarlle dama de Elche, pola propia forma que ten e a situación que quedan con esos dous bloques os laterais da cabeza da vítima. Outro dispositivo que se pode utilizar é a padiola de culler ou de pá, a camilla de cuchara ou de palas. Son dúas pás lixeiramente cóncavas que se articulan pola cabeza e os pés. Resulta moi útil para recoller vítimas en lugares pouco accesibles e para asegurar a inmobilidade da columna vertebral. A diferenza da táboa espiñal que vimos anteriormente, esta padiola de culler non necesita levantar nin mover a vítima para ser colocada. Isto é así porque a propia camilla, a propia padiola, rómpese ou ábrese en dúas metades, de maneira que, como se pode ver nesta imaxe, ábrese en dúas metades e o que se fai é colocala polos dous lados por vaise pechando de maneira que acaba estando na parte inferior da vítima, suxeita a vítima por debaixo sin necesidade de desplazar nin mover a esta. É moi interesante, polo tanto, este tipo de medida, este tipo de material para mover vítimas que se sospeita que poden ter alguna clase de lesión de columna. Aquí vemos a colocación dunha táboa espiñal. Para colocar a táboa espiñal sí que é necesario levantar a vítima, é dicir, de alguna maneira hai que levantala e colocar a táboa por debaixo. Esta é unha técnica que se coñece como técnica en túnel, porque as persoas socorristas abren os pés de tal maneira que forman unha especie de túnel para que a táboa pase por debaixo, mentre suspenden lixeiramente a vítima, manténdoa sempre en bloque, evitando que se produzan movimentos de columna que poderán agravar unha eventual lesión nesa zona. En canto ao traslado ou transferencias a ambulancia, a vítima debe ir ben suxeita á padiola, debe terse precaución ao camiñar por pendentes e terreos irregulares mentre se traslada a vítima. Para diminuir a oscilación da vítima, e se dous socorristas van levando a padiola, hai que ter en conta que ambos deben camiñar ao compás, é dicir, deben ir dando pasos de unha maneira solidaria. Cando un socorrista dá un paso, o outro ten que dar o paso no mesmo tempo. É dicir, iso que significa camiñar ao compás, que a cadencia dos pasos esa exactamente a mesma e en tempo. Pero moi interesante que fagan o paso cambiado, é dicir, cando o socorrista que vai diante dá un paso co pé dereito, o socorrista que va de atrás ten que dar un paso co pé esquerdo e viceversa. Desta maneira evítase que tanto os socorristas como a camilla realicen unha oscilación lateral excesiva. Ao ir dando pasos de forma contrariada, co paso cambiado, esta oscilación vaise compensando e digamos que a vítima vai como máis estable, con menos movimento. Os pasos deben ser rítmicos, curtos e con unha cadencia moderada, facendo movimentos suaves, e a padiola debe estar sempre horizontal. A excepción é cando se camiña por unha pendente. En eses casos haberá que intentar que a cabeza da vítima quede por riba. Unha vez que hai que pasar a vítima á ambulancia, a táboa espiñal podese acoplar directamente á padiola da ambulancia, que é unha padiola grande que ten rodas, e se se empregou unha padiola de culler, só hai que, unha vez que se coloca esa padiola de culler en riba da camilla da ambulancia, retirar, abrir de novo esta padiola de culler, abrila, e desta maneira a vítima queda
colocada sobre o podio da ambulancia. Logo o seguinte paso sería cinchar a víctima á camilla para que durante o traslado non se mova ou non poida incluso desplazarse ou caer da camilla. No seguinte bloque é o das posicións de seguridade de espera. Defínense as posicións de seguridade de espera como aquelas nas que se deixa a víctima até que chegan os equipos sanitarios profesionais. Empréganse sempre que a víctima está nunha zona segura e cando xa se lle aplicaron todas as atencións posibles. Os condicionantes destas posicións van a ser, primeiro, que deben ser posicións cómodas para a víctima, que deben ser indoloras, ou ben, se isto non é posible, deben mitigar a dor que está sufrindo a víctima, deben evitar o agravamento das lesións e, ademais, deben ter en conta unha serie de características da víctima, como, por exemplo, a natureza das súas lesións, o estado das súas constantes vitais e o seu estado de consciencia. Agora veremos que isto é moi importante. Estas 5 posicións que imos ver a continuación son as máis empregadas como posicións de agarda de seguridade. A primeira sería a PLS, a posición lateral de seguridade, a segunda a decúbito supino, a terceira a decúbito supino con pernas en flexión, a cuarta a decúbito supino con pernas en elevación e, por último, a posición de semisentada, a posición de Fowler, que veremos agora. A primeira, a posición lateral de seguridade, é esta que vemos aquí. A colocación sería buscando unha posición que permita manter a víctima lateralmente en unha posición cómoda ou relativamente cómoda e que o propio posicionamento, como se pode ver na figura, aquí na figura 4 desta imaxe, podese ver que a propia perna e o cóbado do brazo superior, tanto da perna superior, fa un apoio no chan, de xeito que apuntalan o posicionamento da víctima, evitando que volva a caer para atrás, é dicir, retornando ao decúbito supino, e tamén evitan que caia para adiante, producíndose o que sería un decúbito prono. Entón, manteñen esta posición de lateral seguridade tanto a perna como o brazo superior da víctima. Esta posición lateral de seguridade tamén se denomina decúbito lateral estable. A víctima colócase tumbada de lado, cos brazos e pernas colocadas de xeito que se impida o seu corpo rote, como vimos na imaxe. E o objetivo principal desta posición é manter as vías respiratorias despexadas. É dicir, esta posición favorece ou evita ou polo menos dificulta a aspiración de vómito ou a entrada de sangue cara ás vías respiratorias. Ademais, tamén evita que nunha víctima inconsciente que está en decúbito supino, a lingua, por perder ton muscular, caia cara atrás, obstruindo o paso de aire pola vía aérea. Entón, realmente cumple unha función doble, que sería evitar a aspiración de líquidos, ben vómito ou ben sangrado, na vía respiratoria, e tamén evita a obstrucción da vía aérea pola caída hacia posterior da lingua dunha víctima que está en situación de inconsciencia. Por lo tanto, a posición lateral de seguridade emprégase en víctimas que están inconscientes e que respiran con normalidade. Unha vez que a víctima se coloca nesta posición, hai que monitorizala de forma continua, por se acaso en algún momento deixase de respirar ou por se en algún momento se producise alguna outra complicación. En caso, isto é algo que evidentemente hai que ir comprobando continuamente. No caso de embarazadas, a posición lateral de seguridade realízase por sistema en decúbito lateral esquerdo. Isto é moitísimo máis importante cando o embarazo está avanzado, xa hai un volume importante, o feto e todo o líquido amniótico todo ten un peso considerable. Cando a persoa se posiciona en decúbito supino ou en decúbito lateral dereito, o peso de todo o líquido amniótico, do feto a placenta, de todo o que é toda esa parte, todo ese peso en relación ao embarazo, va a comprimir
vai comprimir unha vena moi importante que está na parte inferior do corpo, que é a vea cava inferior, e se produciría esa obstrucción que impediría ou dificultaría de forma moi importante o retorno venoso na circulación da muller embarazada. Nestos casos, para evitar ese síndrome da vea cava, que é o nome que ten esta situación, é realizar preferentemente a posición lateral de seguridade en decúbito lateral esquerdo. Outra posición de seguridade da garda sería o decúbito supino. Neste caso, como se pode ver nesta imaxe, a vítima está colocada en boca arriba e con brazos e pernas extendidas. Haberá que colocar alguna zona de alguna superficie blanda, almohadillada, para dar máis conforto e comodidade ao paciente. Cando se realiza o decúbito supino? Pois fundamentalmente cando se precisa realizar RCP, compresións torácicas e ventilacións. Tamén cando se sospeita que vai ser necesario iniciar RCP nun período breve. E cando se sospeite, ou cando se teña certeza de que a persoa ten unha lesión da columna vertebral. Neste caso hai que limitar ao máximo os movementos e manter a víctima en bloque. A seguinte posición de agarda de seguridade sería o decúbito supino con pernas flexionadas, como pode verse nesta imaxe. Neste caso, o obxectivo principal é relaxar a musculatura abdominal. Isto é así porque no momento que se flexionan as pernas, todo o texido que hai na zona abdominal pasa a estar un pouquiño máis comprimido e un pouco menos tenso. Desta maneira, se existe algún traumatismo nesa zona ou alguna ferida, por exemplo, algún corpo clavado, pois, por exemplo, alguna ferida contusa ou incisa que se pudera producir nesa zona e que pudera estar producindo, por exemplo, un sangrado a nivel de alguna víscera, a colocación en decúbito supino con pernas flexionadas axuda de alguna maneira a que este tipo de lesións e de problemáticas vayan un poquinho máis controladas e darlle un pouco máis de contención. E tamén normalmente suelen ser máis confortables e menos molestas no caso de que exista algún tipo de lesión na rexión abdominal. A seguinte posición da garda de espera que imos ver é a de decúbito supino con pernas elevadas, como se pode ver nesta imaxe. Esta posición tamén se denomina posición anti-shock. Agora farei un comentario a este respecto. A vítima, por suposto, como dicíamos anteriormente, non? Colgada boca arriba con pernas levantadas e apoiadas en algún tipo de soporte. Levanse estas pernas entre 30 e 60 grados. Cal é o objetivo principal desta posición? Favorecer a circulación de retorno dende os membros inferiores ao resto do corpo, especialmente a zona do cerebro, non? Indicada en casos nos que se produza alguna importante baixa de tensión arterial, como pode ser con hemorraxia, unha hemorraxia grave, un shock, algún tipo de lipotimia, etc. É por isto que tamén se coñece esta posición como posición anti-shock. É importante dicir aquí que a utilización da posición anti-shock en situacións de shock está sendo un pouco desacreditada. Nos últimos anos, a evidencia científica desvelou que esta posición non só non é a máis indicada cando existe anti-shock, cando existe unha situación de shock, por exemplo, un shock hipovolémico, que sería por unha hemorraxia masiva no corpo, senón que tamén pode chegar a ser esta posición contraproducente. Isto porque é así, porque no momento que se levantan as pernas, sí que é certo que existe un retorno venoso máis facilitado, pero isto non sempre é algo que se busque cando hai un shock, porque este aumento do retorno venoso pode ser problemático cando hai un problema cardíaco, por exemplo, un shock cardioxénico ou algún tipo de patoloxía de cardiopatía isquémica, porque ese retorno masivo de sangue pola elevación dos membros inferiores pode supoñer un aumento do traballo cardíaco que poida ser perxudicial nese momento en concreto. Ademais, tamén o levantamento das pernas favorece que as vísceras abdominais se proxecten cara arriba
empuxen ou fagan presión contra o diafragma e isto pode dificultar a función respiratoria, especialmente en aquelas persoas que están sufrindo algún tipo de insuficiencia ou dificultade respiratoria. Polo tanto, esta técnica, aínda que reciba o nome de posición anti-shock, non está recomendada ou non está indicada en situacións de shock. O seu uso fundamental cando vai a ser nos casos de lipotimia ou de desmayo, cando a persoa, a víctima, sufre un desvanecemento, un desmayo, unha lipotimia, que suele ser unha situación de tipo autolimitada e que se resolve ou cando vai pasando un pouco de tempo, ese feito de levantar as pernas e aumento do retorno venoso normalmente suele ser resolutivo, é unha medida moi interesante para favorecer a recuperación e o benestar dunha persoa que sufriu pois algún tipo de desmayo, desvanecemento e lipotimia. A seguinte posición é a posición de semisentada, que tamén se coñece como posición de Fowler. A vítima colócase tumbada boca arriba coas pernas extendidas e o tronco elevado uns 30 grados, é o que dicíamos anteriormente que se coñece como posición de Fowler baixa. A posición de Fowler normal sería xa por riba dos 45 grados, entre 45 e 60 aproximadamente, e a posición de Fowler alta sería a persoa estaría moito máis incorporada, pois prácticamente unos 80 grados respecto ao horizontal. Cal é o objetivo principal desta posición? Diminuir a presión das vísceras abdominais sobre o diafragma. Cando un se coloca semisentado, a presión das vísceras pola propia gravidade tende a caer hacia a pelvis, non hacia arriba, hacia o diafragma. O diafragma é ese músculo de respiración que ten forma de cúpula ou de paracaídas e que separa a cavidade torácica da cavidade abdominal. As vísceras abdominais, cando comprimen contra o diafragma, dificultan a respiración. Por lo tanto, unha persoa que xa de entrada está sufrindo unha dificultade respiratoria ou unha insuficiencia respiratoria, por exemplo, podemos pensar nunha víctima que sufre un ataque de asma ou unha persoa que sufre pois algún tipo de intoxicación por gases e que ten dificultades para respirar ou que ten algún tipo de problemática respecto da función respiratoria, por exemplo, pues unha persoa con unha bronquite e que está sufrindo pues unha pequena dificultade respiratoria adicional ao seu problema de base, pues non interesa colocar esa vítima tumbada completamente en decúbito supino simple, sino que interesa levantar o seu tronco para precisamente desa maneira liberar o diafragma e permitir que a respiración se realice de maneira máis efectiva. Como decíamos, ¿no? Pues aquí podemos ver diferentes situacións onde esta posición estaría indicada. Lesións de tórax, insuficiencia cardíaca, intoxicación por inhalación de gases, ataque de asma ou insuficiencia respiratoria simple. Outro material que convén coñecer é a manta de supervivencia. Este material que vemos aquí, a típica manta que se utiliza en situacións de accidente, en situacións onde hai, por exemplo, unha víctima que ten que esperar a ser trasladada en unha ambulancia, pois utiliza este tipo de medida e agora veremos agora como se utiliza. É fundamental que cando unha persoa está accidentada debe manterse a unha temperatura axeitada, nin moi fría que puidera entrar en unha hipotermia, nin moi quente ou que puidera entrar, pois, por exemplo, nun golpe de calor. Trátase dunha manta moi fina, a manta térmica ou manta isotérmica, é moi fina, dun material plástico e metálico. Normalmente está presentada en un paquetiño de plástico plegada, que de tal xeito que ocupa moi pouco espazo. Dicir, isto pode levarse na guanteira do coche, pode levarse nunha mochila cando se vai de camping á montaña ou que sexa, ou se pode utilizar telo en un botiquín, pois por exemplo, para realizar actividades no medio natural ou cando se está en exteriores. O interesante deste material é que é útil cando o entorno externo á vítima é moi quente, cando é un día, por exemplo, soleado de calor,
ou cando o entorno exterior da vítima é moi frío, cando nos atopamos, por exemplo, a intemperie nun día de inverno pola noite. Os usos desta manta: manter o calor da vítima. Cando queremos manter o calor da vítima, por exemplo, como dicía, nun día de noite a intemperie en inverno, hai que colocar a cara prateada cara adentro, é dicir, esa parte prateada da manta ten que ir apuntando cara adentro. Pola contra, cando o que queremos é eliminar o calor da vítima ou estamos nun día moi caluroso onde pode a vítima sufrir unha insolación ou incluso un golpe de calor, temos que darlle a volta e colocar a cara dourada cara adentro. Neste caso tamén é interesante non pegar moito a manta á persoa, deixala un pouco separada para que tamén permitir que se produza a ventilación desa zona e ir baixando o calor. Aquí vemos o exemplo. No caso da dereita, a vítima ten a cara prateada cara adentro, estaríamos nun contexto de hipotermia, o sea, o que precisamos é que a persoa manteña o calor nun contexto de baixa temperatura, mentres que no exemplo da dereita a vítima ten a parte dourada cara adentro. Nese caso sería para evitar un aumento excesivo da temperatura, por exemplo, nun contexto de calor, de insolación ou de posible golpe de calor. Para ir rematando xa co último bloque, as técnicas de inmovilización, comezaremos cos principios xerais. As técnicas de inmovilización son aqueles procedementos que impiden o movimento dun membro que está lesionado. Cales son os obxectivos, entón, das técnicas de inmovilización? Garantir que as medidas aplicadas posteriormente, incluída a evacuación, sexan realizadas nas mellores condicións posibles, é dicir, se hai que movilizar, sacar de ali unha vítima ou trasladala nun vehículo, ben sexa un vehículo particular ou un vehículo específico de atención sanitaria, a inmovilización permite que este traslado se realice nas mellores condicións posibles. Tamén outro obxectivo é estabilizar as lesións para evitar o seu empeoramento ou outras complicacións que se poderan dar. Por exemplo, reducir a dor, previr o xoque, diminuir sangrados, evitar complicacións neurovasculares, tanto en membros como en tronco, mellorar a comodidade da vítima ou organizar a atención e preparar o traslado. Cal é o protocolo básico para realizar as técnicas de inmovilización? Primeiro, decidir se é preciso inmovilizar. Isto é fundamental. Aquí haberá que ter en conta cal é o estado da vítima, cal é a natureza das lesións que presenta e as condicións nas que se atopa. Tamén hai que ter en conta neste punto cal é o material co que contamos, porque as movilizacións podense realizar con material de tipo específico ou podense realizar con material de fortuna, con material que non é específico para inmovilizar, pero que en un caso determinado, un caso de necesidade, se poden utilizar tamén para inmovilizar. Hai que informar a vítima das manobras que se van realizar, isto é unha constante e algo que terá que facerse non só coa inmovilización, sino con cualquier tipo de intervención que se realice coas vítimas. A roupa debe retirarse ou cortarse, así como calquera complemento que pudera apertar na zona. Por exemplo, un reloxo, unha pulseira, algún tipo de elemento deste tipo. Debe elixirse a técnica máis aceitada segundo o tipo de lesión que nos atopemos. E, unha vez realizada a inmovilización, haberá que comprobar a súa estabilidade, así como os pulsos e a estabilidade da vítima se é preciso. Para inmovilizar columna, imos vendo as técnicas básicas. A primeira, imos ver cal sería como se inmovilizaría a columna. Cando se inmovilizar? Sempre que se sospeita de lesión, moi importante en persoas politraumatizadas, como comentábamos anteriormente. As medidas de inmovilización de columna van ser colariño cervical ríxido, chaleco ou férula espinal, táboa espinal, epadiola de culler e métodos non convencionais. Imos ver cada un deles por separado. O collarín é un dos métodos de inmovilización máis frecuentes cando hai unha vítima traumatizada ou politraumatizada, e como se pode ver hai diferentes tallas. Haberá que escoller o colariño máis indicado para o tamaño da vítima. A súa colocación non é moi complicada, unha vez que está colocado e ben axustado, pode asegurar unha inmovilización bastante efectiva da columna cervical da vítima.
Para realizar a inmovilización da columna no seu conxunto, podes utilizar este chaleco ou esta férula chamado chaleco espiñal ou férula de Kendrick. É un dispositivo moi interesante porque, como se pode ver na imaxe, colócase a unha vítima que pode estar sentada, por exemplo, pode estar no asento dun vehículo despois dun accidente, e os servizos de emergencia sanitaria, antes de sacar esa persoa do vehículo, se a situación non é de urxencia manifesta, non hai que sacala de aí rápida e urxentemente, pode colocarse esta férula, este chaleco de Kendrick, e facilitar a saída da persoa mantendo ou tratando de asegurar o máximo posible a inmovilización da columna vertebral, tanto a nivel lumbar dorsal como cervical. A táboa espiñal é a padiola de culler ou pá, como vimos anteriormente. Aquí veríamos na táboa espiñal e o dispositivo de Dama de Elche, que, como se pode ver a través deses dous bloques laterais, as cinchas pola zona do mentón e pola zona da frente permiten unha inmovilización de cervical bastante efectiva. En este caso desta vítima inclúe tamén a colocación dun colariño, co cal atópase unha inmovilización bastante efectiva. Outras posibilidades para inmovilizar a columna da vítima pois é o colchón de baleiro, é un colchón que de tipo neumático, inclúe aire, pero tamén dentro ten como unha especie de bolas que se poñen ríxidas cando se comprimen. Que se fai con isto? Unha vez que se coloca ao redor da persoa e se cincha a vítima para que quede inmovilizada, retíraselle normalmente a través dun motor, algún tipo de dispositivo eléctrico con baterías que retira por succión todo o aire desta férula, deste colchón, de tal xeito que queda completamente ríxida. Este tipo de medidas utilízase, por exemplo, para realizar unha evacuación a través dun arnés cando hai que sacar unha vítima en montaña e subila a un helicóptero, ou algún tipo de evacuacións que se realizan en barcos cando hai que mobilizar unha vítima dun barco a outro, dun barco a un helicóptero, ou este tipo de medidas permite manexar a vítima como se fora unha táboa de forma ríxida, bastante sinxela de cinchar e de enganchar e mobilizar. Para inmovilizar extremidades hai unha serie de aspectos básicos e precaucións que se deben ter en conta. Inmovilizarase unha extremidade sempre que se sospeite ou haxa unha confirmación de que hai unha contusión grave, un esguince importante ou unha fractura ou luxación. As precaucións a ter en conta: se se sospeita de fractura ou luxación, a inmovilización realizarase sempre na mesma postura na que se atopa a extremidade. Isto é importante porque tanto na luxación como na fractura non se debe tratar nunca de reducir, é dicir, de colocar a posición do membro lesionado na posición natural, na posición previa á lesión. Isto é así porque a lesión pode agravarse. Pode realizarse, por exemplo, danos a nivel vascular ou a nivel nervioso, nos nervios da extremidade, ou pode agravarse unha lesión, a mesma fractura pode empeorarse por estar intentando realizar unha reducción, ou que será unha colocación en posición natural. Se hai contusión ou esguince, a extremidade colócase en posición neutra. Aquí non sería o mesmo que na fractura ou na luxación, é dicir, colocar un esguince, recolocar un esguince en posición máis ou menos neutra. O mesmo pasa con unha contusión, normalmente non reviste ou non supón ningún tipo de risco especial. As feridas tápanse e deixanse accesible, a ser posible. As prominencias óseas deben almohadillarse e colocarse algún material acolchado para evitar esa presión, por exemplo, un poquinho de goma espuma ou algún tipo de pano de algodón. Débense controlar os pulsos se a sensibilidade distal á inmovilización, é dicir, cando se realiza a inmovilización dun brazo, é interesante deixar libres as puntas ou parte dos dedos, desa maneira poder ver se hai cambios na coloración
ou se hai cambios na sensibilidade da punta dos dedos que pode implicar que haxa algún tipo de compromiso neurovascular que pudera ser lesivo a medio e longo prazo. Para inmovilizar extremidades hai moitísimos tipos de materiais, como por exemplo as férulas neumáticas, que son moi cómodas porque cando están deshinchadas non ocupan moito, hinchanse, primeiro métense ao redor da extremidade lesionada e despois o que se fai é a través dunha manualmente con hinchador manual ou a través de un tipo de dispositivo con motor, realízase un hinchado rápido da férula, o que fai que aumentar a presión aprete contra o membro lesionado e así manteña unha inmovilización efectiva. Tamén as férulas de Baleiro, que son similares ás que vimos anteriormente para inmovilizar a toda a columna e todo o corpo da víctima, neste caso serían de tamaño máis pequeno, aplicables, por exemplo, nun membro inferior ou nun membro superior, como se pode ver na imaxe. Outro tipo de inmovilización que se pode dar en extremidades é a férula de tracción, neste caso unha férula que a través de cinchas en un dispositivo ríxido posterior mantén aquí nesta imaxe o membro inferior en inmovilización, pero ao mesmo tempo inclúe na parte inferior, na parte de abaixo, un pequeno arnés, unha pequena cincha e un dispositivo que permite posicionar e realizar un tipo de tracción. Para que se utiliza isto? É unha técnica, é un dispositivo que permite, naqueles casos nos que hai unha fractura desprazada, unha fractura que perde a posición natural, incluso a veces chega a montarse un fragmento roto sobre o outro, de maneira que non se pode realizar de maneira tan fácil a reducción, é dicir, a recolocación dese oso en posición natural, en posición como previa á fractura, é moi difícil. Entón, a veces require realizarse un pouco de tracción en a liña longitudinal do membro, o que permite que ese desplazamento, esa fractura desprazada, se vaya recolocando hasta reducirse en unha posición natural, unha posición como a que tiña previamente a fractura. Na imaxe da dereita podemos ver unha férula, que é un dispositivo ríxido que se coloca pegado a aquela zona que queremos inmovilizar e despois se coloca venda en diferentes tipos de patrones de aplicación, como veremos a continuación, para realizar un bloqueo, unha inmovilización de todo o membro xunto coa férula e a zona lesionada. Para inmovilizar extremidades tamén se poden utilizar materiais de fortuna ou materiais improvisados, como nestes exemplos que se poden ver nas imaxes. No exemplo da dereita hai unha inmovilización de antebrazo utilizando unha camiseta, un pano doblado xunto con unhas cordas e unha serie de anacos de madeira, de polas de árbore, que moi fáciles de atopar no monte ou nunha zona onde podamos ter árbores, e desta maneira organizar unha especie de férula improvisada que permite manter a inmovilización efectiva do antebrazo. Na imaxe da dereita vemos unha inmovilización da perna, é dicir, utilizando outra vez, neste caso, un material vegetal, que é un anaco de madeira que tamén se pode atopar no monte ou en zonas onde haxa árbores, utilizalo solidariamente a un membro, neste caso unha perna que pode estar fracturada, e colocando pois diferentes tipos de material como cordas ou trozos de trapo ou roupa ou camisetas utilizar para facer unha inmovilización improvisada. Para rematar, falaremos un poquinho das vendaxes. As funcións das vendaxes son, primeiramente, axudar a fixar os materiais de inmovilización, de cura ou de retención de sangrados. Despois tamén facer compresión, a propia vendaxe ten unha función tamén compresiva sobre as feridas para reducir o sangrado, protexer as lesións que poida haber e ao mesmo tempo tamén limitar ou anular o movimento. Hai diferentes formas de vendar. Aquí vamos facer unha pequena mención a 3-4 tipos de técnicas que se utilizan habitualmente, as máis comuns, digamos.
A primeira sería a técnica de vendaxe circular. Neste caso, o que se fai é aplicar un apósito, por exemplo, cando hai na ferida ou unha zona sangrante, e logo colocar venda de tal maneira que se vai dando voltas ao redor dese apósito, apretando con maior ou menor presión, pero cada volta, digamos que vai xusto por riba da anterior, facendo unha especie de bucle que cada venda, digamos que apoia xusto por encima a venda que se puso anteriormente. Cada volta colócase por riba da anterior. Este tipo de vendaxe emprégase pois na cabeza ou en extremidades, fundamentalmente para suxeitar un apósito ou para controlar, por exemplo, unha ferida sangrante. O segundo tipo de vendaxe que se utiliza moito é a vendaxe en espiral. Neste caso tamén se utiliza para fixar apósitos, igual que acontecía coa vendaxe circular, pero tamén serve, como normalmente abarca máis superficie que unha vendaxe circular, que está moito máis limitada no espazo, na zona concreta onde se está aplicando, a vendaxe en espiral pode aplicarse para inmobilizar un membro con unha férula, como as que vimos anteriormente. Debe aplicarse unha presión descendente desde distal a proximal. Isto significa que, por exemplo, na imaxe que estamos vendo na diapositiva, onde se está aplicando unha vendaxe en espiral sobre un antebrazo, o nivel de presión que se aplica na zona próxima a man, na zona do pulso, ten que ser maior que o nivel de presión que se aplica na zona próxima ao cóbado, é dicir, na zona distal, na zona máis lonxe do tronco, ten que aplicarse máis presión que na zona proximal, que é a zona que está máis cercana ao tronco. Por que se realiza este tipo de diferenza de presión? É porque a facelo de forma contraria, é dicir, se se aplicara máis presión na parte proximal, o que conseguiríamos sería dificultar significativamente o retorno venoso nese membro. Favoreceríamos a aparición de edemas e favoreceríamos o estancamento do sangue do líquido intersticial na zona distal. Por lo tanto, que se pretende favorecer ese retorno venoso, axudar ao sistema circulatorio a que realice un retorno de todo ese líquido, todo ese sangue que chega a este membro desa maneira. O normal cando se realiza este tipo de vendaxe en espiral é que cada volta cubra a metade da volta anterior. Deste xeito se vai facendo pois unha vendaxe máis ou menos homoxénea que teña pois esa coherencia de que cada volta cubre media volta anterior. Outra vendaxe que se aplica moi frecuentemente é a vendaxe en espiga. É similar á vendaxe en espiral, pero require un pouquiño máis de técnica e o patrón que se produce, o patrón que se realiza nesta espiga é o que se pode ver nas dúas imaxes que temos na diapositiva. Vanse cambiando as direccións e que nunha volta faise oblicua nunha dirección e na volta seguinte faise oblicua na dirección oposta, de forma que se va organizando, vaise creando a medida que se vai avanzando desde distal a proximal, vaise avanzando creando un dispositivo de liñas oblicuas con un patrón similar ao que sería unha espiga de unha gramínea, non de unha planta. Hai que ir alternando dirección, como comentaba, 90 grados en cada unha das voltas. Este tipo de vendaxe ten os mesmos usos que a vendaxe en espiral, é dicir, serve para manter un apósito, para controlar o sangrado, pero tamén serve para, por exemplo, inmobilizar un membro a través da colocación dunha férula. Ademais, tamén esta vendaxe utilízase, como se pode ver na primeira imaxe, na vendaxe da esquerda, utilízase nos casos de amputación. O que permite esta vendaxe, sobre todo nas primeiras fases dun membro amputado, permite conformar esa forma cónica redondeada que ten que ter un muñón para poder despois incluso adaptarse a realizar a colocarse na cazoleta dunha prótese, por exemplo, unha prótese de membro inferior. Outra vendaxe que se realiza tamén frecuentemente é a vendaxe en triangular.
Realízase con pezas de tea grandes, triangulares e amplas, sobre todo para inmobilizar lesións de ombro ou de brazo, como se pode ver aquí, para montar este tipo de vendaxes en tipo cabestrillo. Son habituais, eso cando hai na lesión de ombro, hai que levar o ombro en suspensión e mantelo pechado, pegado ao corpo da vítima para evitar esa mobilidade, non? Este tipo de vendaxes, este tipo de inmovilización podese realizar tamén con implementos que son tamén bastante habituais, como por exemplo os slings. E para finalizar, imos ver un tipo de vendaxe que tamén se emprega bastante, que é a vendaxe en oito. Como se non me indica, implica a realización dun patrón de movimento das vendas como se fose un oito, ou un símbolo ou un signo de infinito. Vaise facendo voltas con un cruce por un dos lados, de maneira que se vai abarcando esa parte da articulación. As vendaxes en oito pódense facer en articulacións, fundamentalmente no pulso, na articulación da muñeca, na articulación do nocello, e tamén pódese colocar na espalda entre os dous ombros e a espalda da vítima, facendo unha inmovilización para, por exemplo, manter os ombros cara atrás e a clavícula, en este caso ambas clavículas, inmovilizadas.